Dito eso, o 15M non só non nos preocupa, senón que consideramos que un movimento que reflexa un xusto malestar social, unha xusta indignación, unha xusta demanda de que hai que cambiar a orientación das políticas públicas e de que hai que evitar o que está acontecendo. A propia devaluación da democracia, porque a democracia está en crise cando observamos todos os días como as políticas públicas veñen dictadas desde ámbitos que non emanan da vontade democrática dos cidadáns, nin teñen ademais en primeiro lugar e como primeiro obxectivo servir os intereses deses cidadáns, senón que o que pretenden é servir aos dictados e os intereses dos grandes poderes financieros. Polo tanto, non só non nos preocupa, senón que consideramos que un movimento moi positivo que acontece, que para que esa xusta indignación se transforme nun cambio real nas políticas públicas, o que hai é que operar tamén políticamente. E nós temos a plena convicción de que en Galiza a forza política máis útil para conseguir esas transformacións no plano político e o Bloque Nacionalista Galego, porque ademais moitas das críticas que fai o 15M e moitas das propostas que fai o 15M coinciden con críticas e con propostas que o BNG leva formulado desde hai moito tempo. E digo isto, tamén o quero deixar perfectamente claro, sen ningún intención pola nosa banda de apropiación do que significa ese movimento. É un movimento plural, é un movimento apartidario, é un movimento social, e polo tanto somos plenamente respetuosos con ese carácter social, apartidario, plural dese movimento.